A violencia de xénero adoitaba ser parte da vida persoal e privada na que non se debía de intervir. Hoxe vemos as cousas dende outra perspectiva e podemos analizar esta violencia tendo en conta todos os factores que a fan posible. O iceberg da violencia de xénero reflicte a percepción social de que esta é fundamentalmente física. Non obstante, baixo a superficie, hai formas de maltrato que pasan desapercibidas pero que se perpetúan a diario. Polo seu carácter cotián, estes comportamentos están tan naturalizados que moitas veces pasan desapercibidos. Aínda que na apariencia é algo moi sutil, resulta ser a base doutras modalidades de violencia moito máis explícitas. A lingua é un reflexo de como actúa unha sociedade concreta. Exemplos de discriminación na linguaxe vémolos no uso do masculino como xenérico, ou nas connotacións despectivas dos adxetivos ou substantivos femininos. A invisibilización das mulleres significa o non recoñecemento social da muller nos distintos espazos nos que se desenvolve. Este proceso lévase a cabo mediante a omisión do traballo das mulleres ou a non valoración dos seus logros. A cantas mulleres científicas, pintoras ou escritoras estudamos no colexio? A publicidade é un elemento básico de reforzamento dos estereotipos sexistas. Aínda que se avanzou neste aspecto, continúa sendo moi frecuente atoparse con anuncios nos que se utiliza as mulleres como reclamo. Tamén continuamos vendo anuncios de produtos de limpeza ou de beleza protagonizados por mulleres, mentres que na maioría dos anuncios de coches os protagonistas son os homes. Moitas veces o humor reproduce estereotipos sexistas, banaliza a violencia machista e fomenta a cultura da violación. Esta produción cultural en forma de humor sexista dá continuidade ao sistema patriarcal e á dominación masculina. É obvio que os culpables de todas as violacións son os violadores, pero por que a miúdo vemos casos nos que se culpabiliza a víctima? Non tiña que ter bebido tanto, ia provocando con ese escote. Vimos un exemplo claro no xuízo os 5 homes acusados de violar a unha moza de 18 anos durante os Sanfermines de 2016. A defensa preparou informes sobre a vida actual da víctima, incluindo a súa actividade en redes sociais. Mesmo se lle preguntou por que non se resistiu máis. É dicir, a única que parece obrigada a facer algo para evitar as agresións é a muller. En España, rexistráronse 829 violacións ata o segundo trimestre de 2019. Estas son só as violacións denunciadas. A canto ascenderá o número real? Ademais, estamos vendo casos de violación considerados como abuso. A falta de reforma do Código Penal continúa obrigando a determinar se unha violación se produxo con violencia e intimidación. Un delito sexual sen consentimento sempre debería ser considerado violación. Se non é si, tamén é non. O asasinato é a forma máis grave de violencia. Segundo os datos oficiais, ata outubro de 2019, houbo 51 vítimas mortais. 40 destas vítimas non presentaran denuncia. Ademais, un dos argumentos que se utilizan para quitarlle importancia ás violencias machistas son as denuncias falsas. A realidade é que este argumento non se sostén, porque segundo a Fiscalía Xeral do Estado, a porcentaxe de denuncias falsas entre 2009 e 2018 representa tan só un 0,006% do total.
Para chegar a formas de violencia tan graves como violacións e asasinatos, é necesario un sistema que o sustente. Todas e todos somos responsables de mudar esta situación, para que no futuro non teñamos que ser valentes e poidamos ser libres.